Imos a continuar falando das crenzas da religión dos gregos. Vale, aquí tedes os deuses gregos na páxina 213, que supoño que a maior parte pois, xa vos sonan ou xa os coñecedes. De que imos a falar en este capítulo? Pois imos a falar, bueno, de que os gregos, como todos sabemos, eran moi politeístas, tiñan mogollón de deuses, todos esos que víamos na páxina anterior, e que esos deuses, pois, como eran? Pois eran como nós, tiñan aspecto humano, pero eran inmortais e tiñan poderes sobrenaturais. Eran os responsables de todas as cousas que pasaban no universo, do orden do universo, pero tamén metíanse nas vidas dos seres humanos, interviñan, incluso se casaban ou apareaban cos humanos. E a maior parte destes deuses pois vivían no Monte Olimpo. Zeus pois era o xefe, o principal deus, e a súa muller era Hera, a deusa da familia, e despois estaban todos os demais, co cuales pois eran moi promiscuos, mezclábanse, tiñan fillos con uns, con outros, bueno, era un cacao aí de deuses. E da unión dos deuses cos humanos, que tamén podía pasar, salían os héroes. Aí falamos de héroes como Aquiles, como Ulises, como Orfeo, que eran seres moi poderosos, eran casi como deuses, pero eran mortais. Eses iles iban a morrer. E considerábanse pois, que eran os fundadores das cidades principais e tamén os fundadores das grandes familias, que lles daban o seu nome. Pois eran o que se chamaban os héroes epónimos. Aí, por exemplo, o caso de Aquiles. Aquiles era fillo dunha deusa e dun humano. A súa nai, para volvelo inmortal, de pequeno, colleuno e meteuno na auga dunha lagoa que volvería inmortal. Tiña que agarralo por algún lado e agarrauno polo talón. Meteuno na auga e volveuno sacar. E esa parte do talón pois, quedou vulnerable. Era a única zona por onde podían matar, e de feito así foi como mataron dun flechazo na guerra de Troia. Daí ven tamén o nome de tendón de Aquiles, que é o que está nesa zona do corpo. Vale. Aparte deso, pois os gregos pois tamén creían na existencia de outros seres fantásticos, como eran os cíclopes, esos seres que tiñan un só ollo na mitad da fronte, como estes que temos aquí, ou incluso nos centauros, que eran estes animais con metade de corpo de cabalo e despois o torso e a cabeza de home. Aquí témolos nas métopas do Partenón que fixo Fidias, que esculpiu Fidias, que son a Centauromaquia, as loitas de os centauros contra os lapitas. Vale, e aparte deso, pois tamén existían os mitos, que os mitos pois eran relatos que tiñan os gregos sobre relatos fabulosos sobre as historias dos deuses e dos héroes. E estes mitos, pois, por exemplo, aquí tedes relatado o mito de Orfeo e Eurídice, que Orfeo, pois, era un héroe que baixou ao inframundo a rescatar a súa amada Eurídice, e, bueno, lédelo e vedes o que pasou. A min gustame moito outro mito, que é o mito de Ares e Afrodita, que é unha historia de cornos, porque Afrodita era a raíña a deusa do amor, era belísima, e Éfesto era seu marido, que era feísimo, era o deus do lume, o ferreiro. E era coxo, era torto, e Afrodita pois enrollouse co playboy este que había con Ares, que era o deus da guerra, e Éfesto, que se enterou, pois argallou unha maneira de pillalo sin fragante. Entonces, deso vai o mito. Se queredes buscadeo por aí en Google. Que se levaba a cabo para homenaxear ou para adorar a estes deuses dos que estábamos falando. O culto religioso levábase a cabo nos templos. Os templos eran estes edificios de planta rectangular que todos coñecemos, como o máis representativo pois, é o Partenón de Atenas, que é este que temos aquí, e hai outros pois, incluso mellor conservados que o Partenón. Había templos incluso que non eran de planta
rectangular, sino que eran redondos, que eran os que chamamos tolos, como, por exemplo, o templo de Apolo en Delfos, onde estaba a pitonisa, que falaremos del agora. Vale, aos templos levábanse ofrendas aos deuses, porque os templos non eran un lugar de reunión de fiéis. Non é como aquí a igrexa ou a mezquita, onde nos imos á igrexa, o sacerdote da misa, e nos reunimos todos, senón que aí no templo vivía o deus. Era a casa do deus, veremos máis adiante as partes do templo, e estaban os sacerdotes e as sacerdotisas que eran os encargados do culto. Eu ia ali, por exemplo, a pedir unha cousa, levaba para facer unha ofrenda, daballes, por exemplo, un cabrito para que yo fixeran ofrenda ao deus, eles sacrificábano e facían ofrenda. Levaban unha botella de viño, vertían ali, facían unha libación e ofrecíase ao deus tamén. Vale, entonces, tamén había culto no fogar, a Hestia, a deusa do fogar, e os antepasados tamén. Isto verémolo tamén nos romanos, que eran máis aficionados que os gregos a estas cousas. E toda a cidade tiña o seu deus protector, igual que Lugo ten de patrón a San Froilán, e se celebran as festas, pois aquí tamén había deus protector e celebrábanse as festas. Por exemplo, Atenas tiña a Atenea, Esparta tiña a Ares, o deus da guerra. En Atenas celebrábanse as Panatenaicas, que eran unhas grandes festas nas que toda Atenas subía en procesión hasta a Acrópole, onde estaba o templo de Atenea Partenos, e levabanlle un novo peplo que estuvera antecendo durante todo o inverno, e celebrábanse pois sacrificios de animais que se lle ofrecían. Cando eran un mogollón de animais, pois imaginade vos 100 bois, 200 cabritos, 50 años, todas estas cousas, chamábase unha hecatombe, e dai ven a palabra hecatombe. Actualmente sacrificábase todo eso, ofrecíase, vertíase o sangue en honor ao deus, e despois comíase todo eso, pois normalmente aí ao espeto, a tope, na festa. E tamén eran moi aficionados e había santuarios, como por exemplo aquí temos agora os Milagres de Saavedra, o Cebreiro, ou a Santiago, ou cosas destas. Pois iban a santuarios como donde se celebraban pois festas. Había varios santuarios importantes. Un era en Olimpia, que aí celebrábanse unhas festas que eran os Xogos Olímpicos cada 4 anos. Os Xogos Olímpicos, incluso, cando se celebraban, pois se algunha cidade estaba en guerra con outra, pois tiñan que parar a guerra ata que acabaran os Xogos Olímpicos. Despois, esos celebraban os Xogos, e celebrábanse pois en Olimpia. Aquí temos o estadio que se conserva agora, o estadio ainda de Olimpia, onde se celebraban pois as carreiras, as carreiras de carros, onde se celebraban como se chama, lanzamento de xabalina, lanzamento de martelo, lanzamento de disco, do discóbolo, que veremos unha escultura. E despois os vencedores destos Xogos Olímpicos, cando volvían ás súas cidades, pois eran considerados héroes, eran semideuses. Aquí temos, por exemplo, unha estatua de unha ouriga de Delfos que gañou. Esta ouriga era de Siracusa, en Sicilia, e gañou unha competición de carros nos Xogos Olímpicos. E, cando volveu, pois, que iba a dicir, pois fixeronlle esta estatua que levaron ao santuario de Delfos, porque estaba considerado, pois eso, como un semideus. Bueno, pois eso eran os Xogos Olímpicos. Despois, en Delfos, pois había un santuario moi importante que era era onde se facía, en Delfos facíase a adivinación, estaba a pitonisa, a Pitia. Eso consistía nunha señora, unha sacerdotisa, que estaba sentada nun trípode, e que tú ibas ali e decíaslle: pitonisa, vamos a probar xeografía e historia. E ela soltaba ali un rollo inintelixible. Chegaba un sacerdote e dicíache: dixo que sí, que vas a probar. Se non aprobabas, pois non é que se equivocara a pitonisa, senón que o que se equivocou foi o sacerdote a interpretala. Ela sempre acertaba. Eso empezou funcionando dunha maneira moi curiosa, porque a pitonisa poñíase ao principio nunha fenda que estaba neste templo de Apolo, en Delfos, que que temos aquí, e ela poñíase nunha fenda que había nese templo, no chan, por onde saían do interior da terra vapores sulfurosos.
e eso facía que entrase en trance. Cando entraba en trance, pois ela adiviñaba e decía esas burradas, ou non burradas, vamos, decía o seu augurio e a súa predición. E despois, cando se acabou eso, que deixou de salir vapores, porque a mellor houve algún movimento no interior da Terra, pois facíano mascando o loureiro, que tamén entraba en trance con eso, flipaba e empezaba a contar esas cousas. E así, pois era como funcionaba isto do oráculo de Delfos. En Delfos tamén era moi curioso, porque os templos tamén era un sitio onde se guardaban os tesouros. E aquí estaba por aquí, que o vin antes, este é o tesouro onde os atenienses o templo onde os atenienses guardaban o seu tesouro en Delfos, porque os templos eran a vez como bancos, por así decirlo tamén. Na parte traseira guardábanse os tesouros. E nada máis, xa vimos os deuses que temos aquí na páxina seguinte, que máis ou menos xa os coñecedes, non fai falta que os aprendades, e con isto pois rematamos este capítulo das crenzas en Grecia.